Esta tarde, Miguel Anxo Fernández Lores e Demetrio Gómez mantiveron unha reunión coas tres federacións das asociacións de veciños do Concello co fin de informarlles sobre os traballos que se engloban dentro do Plan de Obras Municipal. Trátase de 19 obras en execución, 45 en tramitación e 8 en proceso de redacción. En total son 72 traballos que contan cun investimento de 41 millóns de euros. Se sumamos todo, aí nos poñemos por enriba dos 41 millóns de euros en proxectos que son de todo tipo e que, en conxunto, pois, conforman o que é o modelo Pontevedra. Aí podedes ver proxectos de mellora da calidade urbana, tanto por todo o Concello, vale? Dende o Concello anunciaron que é o momento onde teñen posto en marcha máis proxectos coa máxima dotación económica, aínda que teñen claro que é importante reunirse coas asociacións para saber de que maneira van a seguir traballando na cidade. Fáisenos imprescindível ir empezando a traballar xa no primeiro paso do seguinte ciclo, que son os procesos participativos. Hai que empezar a traballar xa en, unha vez que isto estea moito máis completado do que está agora, como imos seguir traballando. E para iso é necesario que as federacións tamén comecen nese traballo de presentar suxestións, plantexar necesidades, etcétera, etcétera, etcétera. O obxectivo deste plan de obras municipal é continuar potenciando o modelo de cidade nos vindeiros anos. Polo tanto, en resumo, temos a maquinaria do Concello traballando a tope para quitarlle o máximo rendemento ao modelo Pontevedra e, polo tanto, toca seguir traballando neses procesos de participación social e tamén toca seguir traballando no nivel técnico para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas e que isto non se quede parado en ningún momento. Unha cidade nunca se pode parar. Dende o Concello agardan ter todos estes traballos, un total de 72 en execución neste mandato.